Galicia é un sitio moi importante, xa que ten moita historia. En fin, bueno, gústame moito Galicia. Para mí Galicia é o meu fogar, é o meu entorno, onde me criei. A mellor terra que vin na miña vida. A min é un lugar que me encanta porque é todo verde, hai moito monte e hai moita tranquilidade. Pois Galicia é a miña terra onde nacín e gustame moito. Pois o lugar onde vivo, de onde son e onde se fala a lingua galega. Na casa falan moito en galego os meus avós. Os meus pais entre eles tamén falan galego, nin comigo falan en castelán. Normalmente na miña casa non suelo falar moito galego, pero na casa dos meus avós sí, sempre falo galego. Os meus pais falan en castelán, con todos falo en castelán. Non teño problemas co galego. Ainda que eu fale máis os vellos, pois que o galego tamén é un idioma bastante actual, é a nosa lingua. Falan moito máis en castelán, non utilizan moito galego, pero a veces falan en galego. Na clase de galego utilizo moito máis o galego, pero noutros lugares utilizo moitísimo o castelán. Non sei, acostumeime a falar en castelán cando non falo coa miña familia. As miñas primeiras profesoras falanme en castelán. Os meus avós falan moito en galego, aunque a veces falan en castelán. Falan das dúas cousas, pero creo que antigamente falaban máis galego. En galego falo con profesores e ás veces, pero poucas veces tamén falo coa miña irmá ou con amigos. Resúrame fácil, pero máis complicado co castelán e gústame moito falar nese idioma. Os meus pais entre eles falan galego ás veces e comigo tamén ás veces falan galego, outras veces castelán, pero normalmente falan en castelán. Para ir a comprar e todo iso falo castelán. Penso que podería ser porque no entorno non se fala moito galego. Meus avós falaban en galego, na casa e fora. Na miña casa falamos todos galego. Con meus pais tamén falo galego, e con meu irmán e con todos. Son galego falante e falo sempre, casi sempre galego. Eu creo que nas escolas deberían falar moito máis galego e os pais deberían ensinarnos máis a falar galego, porque así o galego sería máis común en Galicia e falaríamos moito máis. Na rúa ou noutro lugar sempre falo en castelán. Me resulta bastante fácil falar en galego, pero algunhas palabras non sei moito o seu significado e non as utilizo moito. Os nenos non falan moito galego, falan máis o castelán porque é así como yo enseñan os seus pais. Que tamén os xóvenes poden falar galego. A verdade é que creo que deberíase falar máis nas escolas ou nas casas e promocionar máis, basicamente. A miña familia fala en castelán, eu tamén falo en castelán, polo menos na casa. Cos meus amigos falo tamén castelán. Non me gusta falar galego, pero emprego sempre mellor o castelán. Os nenos de hoxe en día poucos falamos galego. Se me din que o galego é cousa de vellos, respondería que non, porque tamén é unha lingua moi actual e moderna. Penso que galego podemos falar todos. Pareceme unha lingua moi bonita e gústame falalo. Eu non creo que sexa cosa de vellos, eu creo que é un idioma da xente que vive en Galicia de calqueira edad, non teñen que asignarse a unha edad concreta. Que hai nenos que tamén falan galego, e que non ten por que ser unha cousa de vello. O galego non me parece unha lingua de vellos, a min o galego encántame. Hai cousas que me enamoran do galego, sinceramente. E tamén hai xente que di, se me falan en galego a min parecenme do monte. E a min esa frase nunca me gustou nada. Por iso, a veces non me gusta falar moito galego con algunhas persoas porque din eso. Eu escoito falar galego na escola e a veces a miña avoa, pero non moito máis. Creo que o galego tamén está un pouco en desuso e que podría desaparecer. Ten moita historia e senón Galicia deixaría de ser algo especial en toda España porque ten agora a súa lingua. Sí, daríame mágoa que desaparecer o galego porque
é a lingua da nosa terra. Entón, é importante conservala. Se nadie o fala, podería ser. Porque agora xa penso que quedan moi poucas persoas que o falan. Estáse perdendo e que dunha forma tense que intentar recuperar. É posible que poida desaparecer. Se queda en desuso, pois alguén podería dicir, algún político. A lingua galega para min é importante, non me gustaría nada que desaparecera. Sentiríame bastante mal porque non existía o galego e que non o falara nadie. O meu amigo galego non o falo, pero tampouco me gustaría que desaparecese. E penso que poderíase facer máis, xa que a xente falara máis en galego. A Xunta de Galicia eu penso que non está facendo nada porque hai un anuncio na radio sobre Galicia que é en castelán, así que pareceme un pouco mal se de Galicia que o fagan en galego polo menos. Fan moitas campañas, pero deberían facelas doutra forma, porque tampouco chama demasiada atención dos novos. Deberíase de promocionarse máis en cuestións políticas. Deberíamos, por así decirlo, promocionalo máis. Eu creo que sí, que debería de ter máis campañas para a xente máis xoven. E aos nenos pequenos xa desde pequenos que os ensinara xa a falar galego antes que castelán porque é a nosa lingua. Pois nos colexios dar máis clases en galego, por exemplo, matemáticas, que agora damos en castelán. E non sei máis. No futuro intentarei ser unha galego falante normalizada no día a día. É unha lingua tan importante como o castelán para toda España. Pode ser igual de importante que todas as linguas do mundo. Eu penso que de maior falarei moito máis galego e, bueno, pois iso. Hai países nos que o galego é útil, por exemplo, en Portugal, que é bastante parecido o idioma. En algúns países de África me parece que tamén se fala galego. Non coñezo ningún grupo que cante galego, porque non sei. En galego, sobre todo, coñezo grupos de música celta e infantil. O meu estilo de música preferido é o jazz, pero non coñezo ningún grupo así que fale en galego. Bueno, non me lembro agora mesmo. Pois a mí gustame moito a música clásica, pero grupos que canten galego es que non coñezo. Luar na Lubre e hasta aí. A min gustame o pop, sobre todo, o pop e o rock, e en galego non coñezo ningún grupo. Cando sexa maior galego, non sei. Supoño que o castelán para min é a mellor opción. Teño moitas. Entre elas está o galego, o inglés e o castelán. Penso que a miña lingua propia pode chegar a ser máis o castelán que o galego, pero para min o galego é igual de importante. Eu o galego. Eu desde pequeno sempre fui o galego e sinto o galego. Como a miña propia lingua, sinto o castelán e tamén un pouco o galego. O galego. Un pouco máis o galego, pero tamén o castelán, que é o que máis falo, pero o galego a min é unha lingua que gustame moito como se fala, as palabras algunhas que ten, pareceme un pouco máis sinxela. Penso que para falar galego en futuras xeracións creo que sería boa idea que falar na casa, porque a maioría da xente non fala galego na casa, nin con seus pais, eu non falo coa miña familia en galego. O galego é o que eu falo en castelán normalmente. Bueno, ainda que na miña casa cos meus avós só fala en galego.